O novo catálogo de premios da AVE conta con 9 agasallos que se poden conseguir acumulando puntos a través dos tickets de compra. Os xa habituais bonos de desconto engádense reloxos, un set de picnic ou mesmo maletas de viaxe. A Asociación Boirense de Empresarios amplía así a oferta de produtos do seu sistema de fidelización que se puxo en marcha o pasado ano con grandes resultados. As cifras son moi boas. Contamos con 2.800 usuarios. No ano subíronse máis de 38.000 tickets registrados. A verdade que iso é un hito para a asociación. Xa entregamos máis de 400 premios. É verdade que nos vimos na obriga de facer un catálogo novo. O director xeral de Comercio que asistiu á presentación destacou precisamente esa fusión entre a digitalización e o comercio tradicional para facelo máis competitivo. A día de hoxe é un exemplo máis de como se combina o que é o comercio tradicional con a digitalización. Temos un exemplo claro desta iniciativa de AVE a través desa aplicación, ese código QR, donde se poden dar de alta tanto os clientes como os comerciantes, por lo tanto, desear que esta sea unha liña de traballo nesa combinación do mundo digital con o mundo tradicional e seguir avanzando en esa estrategia. Tamén o alcalde sinalou o gran dinamismo do tecido comercial de Boiro, un dos sectores clave da economía local, grazas ás numerosas campañas que desenvolve a AVE, que nos últimos anos foi seleccionada polo Ministerio de Industria e Comercio entre as mellores patronais a nivel nacional. Un referente xa a nivel de Galicia e tamén a nivel do Estado. Basta ver que sempre quedan aí as portas como mellor asociación de comerciantes de toda España. Espero que os vindeiros anos pois demos a campanazo e consigamos ese premio nacional. E, bueno, unha campaña que está tendo un éxito moi grande e esperemos que non só se traduzca en subir tickets, sino tamén que aumenten tamén potencialmente as compras, porque para o comercio para Boiro tamén é un sector estratégico.